Bueno, pois toca o turno a Enrique Alcorta e a Ofelia Carneiro, que nos falaron sobre a cultura material do Caurel conservada no Museo Provincial de Lugo, non? A tabula hospitalis e, bueno, seguramente falaron de máis pezas que están depositadas no museo. Bon, presentar a Enrique e a Ofelia, bueno, para min é raro. Aquí hai un montón de currículum que tedes deles que podedes ler cando que irades, que para eso está aquí recollido. Eu que me acordo, por exemplo, que Ofelia conocina no ano 82 ou 83, excavando no castro, era un moquiño pequeniño de todo, sí, excavando no castro de Penalba, en Campo Lameiro, xa choveu de carallo, sí. E Enrique, pois pouco despois, no 86, excavando en San Domingo, na excavación aquí en Lugo, en Santo Domingo, que recén chegado el tamén. E, bueno, pouco máis que dicir, Enrique enseñoume un montón cando empecé de arqueólogo pola miña conta, axudoume un montón de veces, cando non daba sacado materiais porque a voraxine esta do traballo, das memorias de que te expedientan e que tal, dáballos a él, limpiaba, siglaba, facía meu estudio, dábamo feito, eu agradecidísimo, sempre viña, sempre asesoraba, sempre de paseo, era unha maravilla. Con Ofelia, pois basicamente Ofelia é que a coñezo desde bueno, xa vos dixen desde neno, pero que ademais era veciña da casa, como quen di. Claro, a relación era de outro estilo, era tal. Sin embargo, tamén, pois, sempre boas palabras, cando chegaba tarde cos materiais ao museo, cando faltaba algo, e ese resumen e tal, encantador. E nada, pois que me agrada, que non contaba con isto, e deixo vos con eles. Seguro que vai vos interesar. Bueno, después de esta magnífica presentación, vamos con la tercera conferencia del día. Cuando se planteó la realización de estas jornadas, se habló del Caurel, pero era muy grande, muy extenso. Entonces hubo que decidir cuál era nuestra colaboración. Y una de las que nos ocurrió, y la que al final se ha plasmado, es coger ayuntamientos y revisar todos los materiales de ese ayuntamiento que tuviéramos. Y así nace esto, que es la tabla hospital y otros materiales arqueológicos del Museo de Caurel no MPL. ¿Por qué? Porque la mayoría de ellos, o casi todos, son inéditos. Algunos fueron mostrados en la exposición del año 10, pero quedaban otros muchos pendientes en lo que se llama ahora las zonas de reserva, antes se llamaban los almacenes. ¿Dónde estamos? Pues cogimos eso, el concello de Folgoso, y empezamos a trabajar con él. ¿Dónde estamos? Zona montañosa, con una acumulación de castros y de yacimientos muy importantes, más o menos de pequeño tamaño, centrados en torno a yacimientos de explotación minera. En principio, y me voy a ir por la parte romana, las zonas montañosas a Roma, salvo excepciones, no le interesan para nada. Y la excepción es que sean zonas mineras. Este es un plano basado en el trabajo de Caurel del año 80. Así que, ¿qué es lo que hay en el Museo de Materiales de Folgoso? Tres cosas fundamentalmente. Los materiales singulares, la prospección realizada en el año 77 y Castro de la Torre. Los materiales de Castro de la Torre. ¿Qué entendemos por materiales singulares? Pues los que están en la correspondiente vitrina allí en la sala 9 del museo. Dos, sobre todo, que son la tabla de Caurel y el águila. No vamos a insistir en el tema porque tampoco esto es una cuestión de epigrafía. Tabla de Caurel, año 28, 29 por 29 por 10 centímetros, peso 1.388 gramos y comprobado que fue hallado allí, en Montecillo. De esta sabemos. Lo que me interesa de esta pieza no es tanto la epigrafía como otra cosa. Estamos en el año 28. Todavía siguen siendo indígenas. Toda la antroponimia es indígena. Pero empiezan a estar
las relaciones entre ellos de clientela puede que también sean indígenas, pero ya empiezan a estar romanizados, porque lo hacen en una tabla. Ya es una forma de derecho romano para decir, ahora esto no es una ley, pero es un compromiso jurídico que hay que respetar. Lo digo ¿por qué? Porque la estela decrecente nos está diciendo lo mismo. Estela decrecente que está en el museo, Apanam, Bolifilia, todos los elementos son indígenas, pero la representación es en latín y a la romana. Algo está cambiando. ¿Cuándo va a haber ese cambio? Vamos a echar un capote. Esto igual me estoy saliendo del tema, pero esto. Augusto sería el fundador de la estafidad, pero quien la hace y quien empieza a organizar todo el territorio es Tiberio. Y el año 28 corresponde a Tiberio. En el 33 se retira Capri y muere en el 37. A partir de ese momento ya las cosas empiezan a correr. Aquí no nos vamos a entretener mucho, que es la inscripción. El águila. El águila aparece por la zona, no se sabe mucho, ingresa en el museo el 4 de abril de 1963 y siempre se ha tenido por un águila legionaria, por un emblema de coronamiento de un estandarte legionario. Lo cual significa que hay que preguntarse a qué legión pertenece o a qué unidad militar, qué estarían haciendo esas unidades militares allá, son de las de conquista, son las de control del territorio, etcétera, etcétera. La una y la otra tienen un problema, por esto se pone como elementos singulares. No se conoce el contexto de hallazgo. Sabe si que aparecieron. Ahora, si proceden de un campamento militar, si proceden de lo que sea, no se sabe. Águilas hay muchas. Y bueno, a insistir, no hay ninguna igual. Y todas se relacionan con elementos militares, en un principio. Aquí hay otra pieza, que es dos fragmentos que componen la parte superior de una olla, que proceden de la Cova 2. Estas se ingresan en el museo, excepto esta, que se recupera en la prospección de 1977 y que ahora no está aquí, está en la Universidad de Santiago. Es una olla de la Edad del Bronce, con decoración incisa de espina de pez y punteados. Ahí se exhibe, en la vitrina creo que es 6 de prehistoria. Las cosas empiezan a correr, tenemos los elementos singulares. Y a partir de 1967 hay una prospección. A partir de aquí, digamos que empieza a profesionalizarse el tema de cómo hacer un estudio territorial. Y esta prospección va a ser el primer trabajo arqueológico serio que se hace, que se publica en 1980 en Excavaciones Arqueológicas en Hispania, y la dirigen dos profesores, que son José María Luzón Nogué y Francisco Javier Sánchez Palencia. Y la colaboración, por eso lo he puesto, fue de toda la Universidad de Santiago. Realizaron los trabajos de campo Fernando Acuña Castauriejo, Carlos Alonso del Real, Felipe Arias Villa, Manuel Camaño Gesto, Alfredo Irías. Es la primera vez que la universidad se implica en hacer la prospección. Esta prospección tiene un problema, son unas 20 bolsas. Las bolsas vienen identificadas por una chapita de madera con un número. Lo más probable es que ese número corresponda a los números que tienen en el listado del trabajo de 1980. Y coinciden bastante bien porque, por ejemplo, la 11 pone 11A, galería derecha al fondo. La 11 es Cova 2. Esta bolsa en concreto es toda de huesos. No todas las bolsas tienen etiqueta, chapa. Con lo cual hay un problema de identificación. Con lo cual, en la labor de revisión, lo que hicimos fue, sobre todo,
fotografiar los materiales en cuanto van a existir. Son inéditos y ya era hora de darlos a conocer. ¿Qué es lo que hay sobre todo? Esto es una muestra, son 20 y tantas bolsas. Pesas de telar, fragmentos de cerámica, piedras ferruginosas, como esta, escorias, más por ejemplo, esta es el 28, y el 28 tenía que correr. Esta de aquí. Casi todo lo que hay son piezas, volvemos a la discusión, de tradición indígena, de estilo indígena, pero probablemente todas hechas en época romana. Y en concreto, en el caso de Paderne, asombró un poco estos 6 fragmentos, que son fragmentos engobados, de época romana, de una variante muy curiosa, que no es la típica, sino que es una mucho más grosera, que no hay en Lugo, apenas hay en Lugo, apenas hay en el norte, pero hacia el sur está repleto de esta producción lucense. Luego hablaremos de ella. Más piezas. Alguna cerámica, una cerámica engobada, alisadores o pulidores o zonas de trabajo, pesas de telar. Y luego hay una caja, 4 bolsas llenas de huesos. Esto, si nos atenemos a lo que hemos dicho antes, es cobado oso, cobado ise, y esta es necrópolis de Esperante, la número 10. Está en la espera de un estudio más pormenorizado. Ya digo, la preocupación fue intentar sacarlas para promocionarlas, para decir, existen. Nos queda un segundo trabajo que es mucho más detallado. Lo que a mí me gustaría centrarme ahora... antes que se me olvide. Control arqueológico y sondaje valorativo de la obra de restauración de la iglesia centenaria de Meirao. Año 2003. Hay una moneda de Carlos II. 2 maravedíes, parece un acueducto de ceca segoviana. No hay más referencias sobre esta moneda. Lo que a mí me interesa es Castro da Torre. ¿Por qué? Algo que se ha hablado aquí. Es que hay que darle vueltas a los materiales y más materiales y demás materiales. Castro da Torre, no nos vamos a meter mucho con la descripción. Usted sabría describirlo mucho mejor. Vale. Fue excavada durante 4 años. La necesidad de no hacer campañas anuales, sino plurianuales, que nos permitan tener superficies grandes, con estratigrafías concretas, que nos permitan tener materiales suficientes. Eso es importantísimo. Entonces, Castro da Torre, afortunadamente, se hizo durante 4 años y según observó alguien, sí, aquí hay cortas. No son elementos geológicos lógicos. Hay deformaciones del terreno. Este es el resultado de 4 años de excavación. Una muralla exterior con una puerta que estaría aquí, un aljibe, una calle, lo que se llama aljibe, y aquí, en este plano, no aparece la palabra torre. Me gustaría que se quede eso. Cuando leí las memorias, que luego lo leí sobre ellas, había cosas interesantísimas. Casas de 2 pisos, pavimentos muy bien hechos, etcétera, etcétera. Lo que a mí me gustaría destacar es que casi todas son cuadradas. En este momento, solo hay una, que es la 304, la 9304, que podría clasificarse de Castresa,
con un pequeño patio delantero. De estas campañas, en la biblioteca del museo se conservan los informes y las memorias. En el año 93, 94, 95 y 96. Y un proyecto de intervención arqueológica que se quiere realizar en la campaña del 97 en el Castro de la Torre. Ese proyecto no se llegó a hacer. Solamente se hicieron las 4 campañas. Este material venía acompañado de inventarios, bastante bien hechos y bastante completos y pormenorizados. Pero como teníamos un trabajo de revisión, se cogieron los inventarios y se procedió, en su caso, a la individualización. En este caso había poco que individualizar. Es decir, pieza a pieza, ir poniendo su identificación. Cuando digo su identificación es qué tipo y qué cronología. Y en qué estrato se encuentra. El estrato ya venía indicado. Pasarlo a un sistema informático que ahora nosotros pudiésemos manejar. Y a partir de ahí salieron como 2.468 identificaciones, catálogos, de las cuales más o menos solamente un 30% han sido posible identificar, en razón de que es un material bastante rodado y bastante fragmentado. Con lo cual hay que recurrir a los pocos bordes que hay y algunas cosillas más. Y este es el resultado de esa revisión. Cerámica un 72%. Ahora no vamos a meternos en las tipologías. Metal un 15%. Veremos qué es lo que incluimos en la palabra metal. Lítico un 10%. Y varias y vidrio cero, prácticamente. La cerámica un 72% ya es un porcentaje bastante elevado. Pero metal individualizado, uno detrás de otro, un 15% es muchísimo. Normalmente una excavación no está en estas proporciones. Una excavación, digamos, ordinaria. ¿Qué es lo que hay dentro de la cerámica? Cerámica tradición indígena. Aquí volvemos al caso. ¿Qué entendemos por cerámica de tradición indígena? Aquella de realización local, con formas o modelos más o menos de la tradición local, aunque en este caso casi todo va a estar hecho en época romana. Y dentro de ese material, ¿qué es lo que hay? L4, 190 fragmentos, un 64%. La L4 es esta. No dio tiempo a dibujar las piezas. Entonces lo que he cogido ha sido los modelos originales y los he puesto aquí. Esta es una L4. Es una olla de cocina de entre 20 centímetros o así de altura y diámetro. Suelen estar hechas con pastas muy groseras y el borde es muy sencillo, doblado, curvo o desgasado. No tiene más. El 64% de la vajilla que hay en este yacimiento es ollas de cocina. Sabemos que son ollas de cocina porque estas presentan unos niveles de quemado tremendos. Esto. Bien. Hay un 16% de L7. Las L7 son los grandes recipientes de almacenaje. También hechos en pastas groseras, con un tamaño de unos 40-50 centímetros de diámetro por otros tantos de altura. Y después, sorprendentemente, hay bastantes L1, que son ollas finas, relativamente finas, hechas en pastas grises o marrones, con no mucha arena, que suelen estar bruñidas y que generalmente tienen decoración. Y hay un 1% un 3% de L19, que son unas fuentes de ese tamaño, muy bajas y con astas. No hay platos. Lo digo con doble intención. No existen los platos. La vajilla de tradición indígena que se va a utilizar durante casi todo el tiempo, y luego
es ollas de cocina, ollas de almacenaje y poco más. Estas son las típicas, las ollas indígenas. Grises, con el borde interior bruñido, más o menos quemadas. Y las decoraciones. Aquí ya las pastas cambian, ya son negras, bruñidas, brillantes. Hay muy poca decoración también. Con lo cual, la vajilla que se usaba allí era funcionalísima. Lo más elemental posible. De cerámica común romana tenemos poquísimo. Parece que no son ni 150. Cuando digo 150 fragmentos, es aquello que se pueda clasificar por pasta o forma como romano. No de tipo local. Y las estadísticas lo que nos están diciendo es... Olla tipo 1, olla 2, olla. Y el 70% de la cerámica común romana que hay son ollas. O de cocina o de almacenaje. Sin embargo, los engobados, que serían los platos, solo hay 12 fragmentos. Ahora vamos a ver las formas. Y vasos, solo 13. Sobre un total de 2.400. Las formas son estas. Las Os, 1, O2 y O3, son de cocina. Son casi, digamos, la continuación de las formas indígenas, pero en pasta en versión romana. La O10 continúa la tradición de las grandes vasijas de almacenaje tipo L17 que hemos visto antes. Y son las mayoritarias. Vasos, como hemos dicho, solo hay 13 fragmentos. Y jarras creo que hay 5 fragmentos para identificarlas. Y atención, platos solo hay 7. El ajuar que se estaba utilizando en esta época romana seguía siendo fundamentalmente lo más básico que había en el mercado: cocinar y conservar. Y poco más. Excepto la O14. La O14 es el famoso tipo que hemos dicho antes de que es engobado, pero no sobre la pasta tradicional que se fabrica en Lugo, sino una variante mucho más grosera, que se encuentra sobre todo en el sur, hacia el Brasil. Hace 4 años, lo cual nos sorprendió, creíamos que no era de aquí. Hace 4 años salieron unas piezas, unos fragmentos de platos engobados en la Vega Baja de Toledo. Los de Toledo no se lo creían y nosotros diciendo, esto es de Lugo. Entonces se mandó a analizar al Departamento de Arqueometría de Lugo, de la Universidad de Alicante. Pues son de Lugo. Y tiene que haber un intensísimo comercio desde Lugo hacia afuera. Este caso, antes se ha citado el caso de Cervantes. El caso de Cervantes está plagado de Lugo. Es Lugo casi todo el material romano. Aquí no. Aquí hay mucho local y Lugo es una excepción. Dentro de las cerámicas comunes. Olla de cocina, tipo 2, globular, con el borde vuelto, y la O3, globular, con un hombro, borde vuelto y con un asa, que aquí no se ha conservado, pero que también suele ser de cocina. Este es el famoso tipo 14 que nos está dando mesa. Es una pasta, no sé si se verá ahí, llena de puntitos. Lo más curioso es que digo, hay más de esta pasta, de esta producción, que de la original de Lugo. No sabemos por qué, quizá porque fuera mucho más barata. También hay terra sigillata. Total 33 fragmentos, sobre 2.485, que supone un 1, poco por ciento.
Y aquí luego veremos el problema que es eso. De esos 28 fragmentos en hispánica, está la 15-17, la 27, la 35, la 37 la 20, y la hispánica 8. Estos son los dibujos del informe correspondiente. Y luego hay 5 fragmentos que pueden ser encuadrados malamente en el Bajo Imperio, es decir, a partir del siglo III. Por la decoración, estos tipos, luego lo vamos a insistir, este tipo de decoración, mediados del segundo ya es muy tardío. Son todos de finales del primero, principios del siglo II. Esto es lo poco que hay de esos 28 fragmentos de cerámica sigilata. Hay, creo que, 2 o 3 fragmentos de otra producción, que son las paredes finas, concretamente las 2, que son el borde y un fondo, que están en la exposición, que las hemos puesto en la exposición, que estaban en el museo, son de Melgardetera, inconfundiblemente, y nos llevan a una tecnología también parecida. Estos hay 2 fragmentitos. Hasta ahora estamos hablando del siglo final del primero, principio del segundo, pero de repente aparece un antoniniano de plata, un antoniniano, de Gordiano III, del año 238 al 244, que también está exhibido, puesto en la exposición. Esto ya nos llevaría a mediados del siglo III. Y hay una segunda moneda, no se ha conseguido limpiar de todo, pero bueno, se puede identificar. Esto es un altar con llamas. No sé si se ve. Este es un reverso típico de Claudio II. o Galieno. Estaríamos en el 268-270. Ya vamos hacia finales del siglo III. Y después hay elementos de metal, hay varios. Anillos, pulseras, placas, otro anillo y un fragmento de espejo. Con todo mi respeto, es un fragmento de espejo en aquellas latitudes, me parece una exhibición de poderío. ¿Qué hace ahí un espejo? Líticos. Según esto, el estudio hay 81 pesas, 4 afiladores, me parece, fichas 10, molinos circulares de tipo romano 9, fusayolas 4 y manuarios para mover con los molinos o para mover material solamente 3. Aquí hemos recogido las fichas y un afilador. Estas estuvieron todas en la exposición que se realizó en el año 2000. Pero había una pieza que me llamó la atención, que estaba clasificada en el inventario original como dintel. Es una placa de pizarra de unos 70 centímetros de largo por unos 30 de alto y unos 5 de grueso, que tiene un rebaje en la parte central. Supuestamente, si serían un interés para encajar, supongo yo, el madero, que haría batir la puerta. Hay 2, y la procedencia es limpieza superficial, habitación, torre. Sí, a la entrada a la izquierda. A la entrada a la izquierda. En la otra es exactamente igual, procede de la misma zona. Había 2 puertas. Esta es la puerta de la puerta, el dintel de la puerta, la entrada de la muralla. No se sabe, no, pero no estaba estudiada. Metal. Aquí también
habría unos 340 y tantos fragmentos metálicos, de los cuales, según la clasificación, 87 son clavos, 76 fragmentos de escoria y 190 tachuelas. Este es el material, parte del material que se exhibió en la exposición del Expo. Hay de todo: dardos, puntas, láminas de metal, sin función desconocida, un disco de metal con perforación en lo que parece ser un enganche de batir, un gozne y un cuchillo tipo simancas. Pero había también, por ejemplo, esta pieza, que estaba clasificada como escoria. Es de este tamaño, una escoria de este tamaño, por este grosor. No hay que ver en la escala que hay abajo. Es importante este fragmento de escoria, ya lo veremos. Y algo que no se había estudiado en ese momento, eran 6 piedras de un aspecto metálico impresionante, que ya me gustaría hacer las analíticas, parecen hematites. Hematites es un óxido de hierro de donde se puede obtener metal. ¿Qué hace esta escoria y qué hacen estas piedras? Son simplemente adorno, no lo sabemos. Las tachuelas y los clavos, los clavos son casi todos muy parecidos en tamaño, y de las tachuelas hay 2 variantes. La variante grande mide 1,5 centímetros la cabeza, más o menos, por 1,5 centímetros el vástago. Y luego, sobre todo, hay de estas pequeñas, mucho más pequeñas, casi todas ellas con la punta torcida, como si hubiesen estado ya claveteadas en el suelo de una sandalia. Están todas absolutamente deformadas. Y vamos ya acabando porque se ve eso. Y esta pieza, iba a decir a consulta. Esta pieza fue incluida en la exposición del 2010. 2 cosas antes de nada. 1, hay que fijarse en todos los elementos. Y 2, viva la restauración de las piezas. Esta pieza hay una foto de antes y no se ve nada. Y cuando se restaura esta pieza, que es de 28 centímetros, es un pie romano más o menos, que la parte de abajo está dividida en 2 partes. La parte inferior es entre cilíndrica y es cuadrada con los ángulos redondeados. Y arriba tiene forma de pala rectangular. Lo bonito es que arriba tiene 3 perforaciones. Una de ellas es cuadrangular, otra rectangular, y esta no se sabe muy bien porque está bastante corroída. ¿Qué era esto? Un cincel no podía ser, aunque tenga apariencia. Entonces estuvimos mirando por ahí y nos apareció esto. Es un grabado alemán del siglo XV que se conserva en Nuremberg, que es un señor trefilando. Trefilar es sacar alambre. Nos estamos basando en el parecido formal. Esto es el vástago y esto es la pala. Se verá también otra cosa que me parece muy curiosísima, y es que el que está haciendo el alambre no está sentado, está sobre un columpio, para hacer fuerza, para moverse. Esa pieza podía asociarse a esta, podía identificarse con esta. Estuvimos revolviendo mucho y aparecieron otras cosas que hay que considerar. Hay un artículo de Andrew Body, que está aquí, que se titula Revolución de alambre de oro en la antigüedad, en el cual aparece este elemento. Que, hombre, recordaba lo que teníamos delante.
puede servir para hacer cosas malas. Y había estos. Estos otros también, estos son ingleses, este es de Indonesia, y estos son ingleses. Son una especie de tacos de hierro con perforaciones. Hay un modelo muy parecido, que estuvimos mirando el otro día, está publicado por Otero Pedrallo, en los elementos de utilización de las forjas tradicionales en Galicia, que le llaman talleiras. Es para medir los diámetros. Pero encontramos también esto. Es la misma forma, una pala y un vástago. Y sirve para hacer cabezas de clavos. Se busca el diámetro, se vuelve a calentar, se introduce y se machaca. No sé, he hecho casi consideraciones, no sé si es eso. De todas maneras, como elemento de hierro es rarísimo, un vástago y una pala perforada. Si llega a ser una trasfiladora, después de lo que hemos estado buscando, creo que no hay ninguna como esta en el mundo. Existen varios ejemplos de estas. Varios. De época romana, me quiero decir. Con lo cual sería una pieza absolutamente única. Bien. Lo de asentamiento poco romanizado. Cuando digo poco romanizado, digo que no hay elementos que indiquen la romanización, o que sean evidentes, que se abastece sobre todo del mundo indígena. Material absolutamente funcional. No hay nada, digamos, de cerámicas de lujo o cerámicas que es todo ollas de cocina y almacenaje. Cronología. Tal y como estamos, podemos hacer una propuesta. O esto va de mediados finales del siglo I hasta el siglo III pasado, o son dos épocas, porque no tenemos elementos intermedios. Tenemos principios del siglo II y luego mediados del siglo III. Yo abogaría porque hay dos épocas. Al principio, eso, finales del primero, principio y tercero. Y Vobis plurimas gratia hago, salvete. Vale. Traducción. A vosotros muchas gracias doy, salvete. Error que se comete en todas las películas de Romano. Salve es salud y salvete son saludos, y ahora me estoy refiriendo al plural, y vale es adiós. Aquí veíase moi ben a proxección, pero había algunhas dificultades que están sendo solucionadas polo CAU. Mentras tanto, por favor, Uxío Novo, Ramón Vila e Lourdes Sotelo, si vos podedes ir achegando. Como sabedes e veredes no programa, agora temos, como nas anteriores edicións, unha mesa redonda e un posterior debate. Neste caso, sentade, por favor. Tedes aquí a... Para manchar as imaxes, só teño eu? Sí, no, empeces tú, Moncho. Ponte tú logo primeiro.
E Lourdes, tú aquí, no medio, e eu xo aquí. Vale. Como decía, temos unha mesa redonda titulada nesta edición a necesidade da transferencia e divulgación do coñecemento e o papel das estrategias transversais de comunicación para a posta en valor do patrimonio arqueolóxico courelá. Dentro dos obxectivos marcados nestas xornadas do Museo Provincial de Lugo, pois o que queremos é tamén dar paso agora a unha intervención máis directa dos participantes, tanto online como presencialmente, e a mesa redonda está composta por persoas, por suposto, vinculadísimas ao Caurel, desde a multidisciplinaridade, porque o que queremos basicamente é tratar de ofrecer tamén distintos puntos de vista sobre a rendabilidade sociocultural da investigación patrimonial a través de experiencias concretas, tamén de proxectos, de programas de investigación e difusión, etc., para avanzar desde os recursos presentes ata a visualización de estrategias de futuro de xeito transversal, absolutamente transversal, en prol, por suposto, do seu desenvolvemento e sustentabilidade. Temos, por unha banda, que comezará o relatorio, unha pequena intervención de presentación, cada un deles, e logo cederemos a palabra. Empezará Ramón Vila Anca, licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, e o director do Museo Etnográfico e Xeolóxico Municipais de Quiroga, e membro do Comité Científico do Xeoparque Mundial da UNESCO Montañas do Caurel, autor tamén de varias publicacións relacionadas coa comarca de Quiroga. A continuación, Lourdes González Sotelo, que, vería dela tamén as súas iniciativas como directora do Colexio do CPI Poeta Uxío Novoneira do Caurel, digo, as súas iniciativas en prol de proxectos didácticos e pedagóxicos, tendo como base Caurel, estánse facendo eco tamén nos medios de comunicación, e ela é licenciada en Bioloxía, profesora de ensino secundario desde o 2006, e desde o 2010 imparte clases no Centro de Ensino de Bandito, participando tamén en proxectos de innovación educativa da Consellería de Educación. E, por último, pero non menos importante, por suposto, Uxío Novo, que tamén é licenciado DEA en Ciencias Políticas e da Administración pola USC, ten diversos másters na Unión Europea, en fondos comunitarios pola Universidade da Coruña, ten un currículum internacional espectacular, que en múltiples niveis e eidos de traballo, e, por suposto, aquí ten cabida, a parte de todo ese bagaxe sociocultural, porque tamén temos que incorporar a Fundación Uxío Novoneira, por suposto. Entonces, si queredes, estás preparado, Moncho? Podemos empezar coa túa presentación de 5 minutiños ou 7, así, e cando queiras. Vale, pois moitísimas gracias a Aurelia, Iván, e moitísimas gracias a todos os organizadores por pensar en mí, por pensar en nós. Empezo de novo. Moitísimas gracias a Aurelia, moitísimas gracias Iván e ao resto dos organizadores por pensar en mí, por pensar en nós. Cando vin o programa, pois pensei de que podía falar eu. Entón, pois creo que o máis acaído é algo que se xerou, unha sinerxia que se xerou nos últimos anos, que é a integración do coñecemento popular nos datos dun sistema de información xeográfica para a xestión do patrimonio en xeral dun territorio. Digo que de xeito casi automático, pois a xente se involucrou en algo que ni siquiera se pediu, que empezaron a informarnos. A min, como fun receptor dende un principio, porque teño a sorte de dirixir dende inicios dos anos 2000 o primeiro museo etnográfico e despois o museo xeolóxico.
o cual satisface e dá certa responsabilidade. O que vou facer é proxectar unha serie de imaxes que nos axuden a cuantificar canto, porque sabemos que este é un territorio que ten moitísimo patrimonio en todos os eidos, pero queremos saber canto para que nos entendamos casi o bruto, en bruto. Despois saberemos donde e como, porque é moi frecuente atopar informacións escritas de tradición oral, pois ali tamén vos hai tal cousa. Entón, nós o que queremos é recoller todo eso e despois empezar a comprobar se realmente é así, como está, etc. E como eso se pode integrar en determinados aspectos. Evidentemente non se pode empezar de outro xeito que falando das albarizas ou avellarizas que se puxeron de moda últimamente por distintas cuestións e que surtiron, o sea, o seu número medrou como espuma. Nós manexamos unha capa deste sistema de información xeográfica que ten 260 emplazamentos. Ora, é un enorme traballo, como vos podedes figurar, de saber cal é o seu estado, se realmente existen, e a todo isto, atendendo a numerosa documentación, pero sobre todo a pois ali tamén hai. Entonces, pois é coller, dirixirse ali e mirar se efectivamente están ali. Vedes que en todos os mapas que vou a proxectar quixen incluir o que, o mapa que proxecto é dos 3 concellos que conforman o Xeoparque Mundial da Unesco das Montañas do Caurel, que son Ribas de Sil, Quiroga e Folgoso do Caurel, de sur ao norte, que dentro do ano 2019 obtiveron este recoñecemento da Unesco, a primeira, sin paliativos, eso hai que dicilo, se ninguén o dice, eu considérome autorizado para dicilo. Veredes que en todos os mapas decidimos incluir eses trianguliños que representan miradoiros, que son puntos que están interpretados e que tamén representan os centros de interpretación e de recepción de visitantes que temos no territorio en relación con todo este patrimonio. Pois agora empezarei de norte a sur, a Casa Museo, a Fundación Uxío Novoneira, está o Uxío Equip, empezo por aí, a Aula da Natureza de Moreda, o Centro de Interpretación das Covas, a Oficina de Turismo de Folgoso do Caurel, a colección particular de Xan de Vilar, o Museo Xeolóxico de Quiroga, a Oficina de Turismo de Folgoso do Caurel, o Museo Etnográfico de Quiroga e o futuro Centro de Interpretación Aurífero da Minería de Ribas de Sil. Como se chega a ser capaces de facer un inventario de 260 albarizas? Pois eso, atendendo en moitos dos casos as fotografías antigas e demais, pero tamén polas informacións que nos foi pasando a xente das distintas aldeas. Isto está en continua construcción. Outro dos elementos dos que quero presentar hoxe son as caleiras, os fornos de cal, que tuveron unha importancia nun territorio que somente o 6% é calizo. Pero, ainda así, partimos dun número que estaba en torno aos 8 ou 9 fornos e levamos 30. Simplemente, Orlando González, que é un dos activistas culturais do Caurel, publicou no seu Facebook unha pregunta onde hai fornos de cal e todo o mundo contestou. Vedes qual é o argumento do que pretendo presentar. Agora queda, comprobar que realmente existen e como están, que é un traballo que quedará aí. A existencia dese inventario nos vai a protexer algo tan importante como protexer estes elementos. Se sabemos que están, inda que simplemente sea cuantificados e non calificados, pois vamos a poder protexelos. Se non sabemos o que temos, pois malamente. Entón, pois eso. Outra tarefa inxente é a que fala dos muiños fariñeiros.
muiños fariñeiros que aparecen pois nun territorio que ten moitísimos ríos, regatos, arroyos, etc., espallados por todo o territorio que lamentablemente a maioría deles están en ruínas, pero queremos saber tamén cantos son e como están. E o mesmo sucede pois cos muiños de aceite. Muiños de aceite, ao ser menos numerosos porque están moi concentrados no Val do Sil, pois tamén, quero dicir que é máis doado que ir regato por regato atendendo ás noticias que nos chegan de determinados veciños en algún momento para poder comprobar a súa existencia e o seu estado. Se falou dende a primeira ponencia de Aurora das Covas, aproximadamente hai inventariadas no territorio das montañas do Caurel unha trintena delas, as que se chegou dende os anos 70 e estou completamente seguro que se chegou a gran maioría delas polas informacións dos veciños. E me consta, porque fui un partícipe en exploración e topografía e investigación en algunha delas, que nas últimas que se están descubrindo, pois se chega a elas por información dos veciños. É esa integración do coñecemento popular no ámbito científico. Como podedes ver, pois neste caso, todas elas están concentradas na parte norte do Xeoparque das Montañas do Caurel, porque é onde se emprazan as calcarias. Outro exemplo moi claro de integración do popular no científico é o último xacemento paleolítico que se atopou no Xeoparque, que non é demasiado frecuente, pero si tiñamos xa coñecemento do xacemento paleolítico da Gandarachá e agora mesmo nos aparecen unha serie de pezas ao lado de San Clodio. Por que se coñecen estas pezas? Pois estas pezas se coñecen porque un veciño arando a súa viña atopou unhas pedras que non lle parecían normales e non lo comunicou. E nós, en contacto cos expertos, aínda que como lanzar as campanas ao voo, temos outro xacemento paleolítico en estudo, por suposto, porque as conclusións da persona que estudiou, que é Arturo de Lombera, que é outro das persoas que integran o comité científico, e a vista tamén de Iván, como os podedes imaginar, nunhas terras remecidas e demais, non permite de momento sacar moitas conclusións, pero, polo menos, o puntiño de cuantificación témolo ali, a precaución de estalo observando. Desto, xa se falou sobranceiramente nestas xornadas, temos cuantificados os asentamentos romanos e os asentamentos prerromanos. Sí que é verdade que hai bastante máis información que de outras cousas como as que empecé falando, pero, aí están e observamos todo o que sucede en torno a elas, máis que nada para que non sufran danos, non? A minería aurífera romana, xa Luís nos falou polo miúdo de todos os restos que había. Sí que é moi curioso que nunha zona tan machacada como é a área que hai entre Quiroga e Montefurado, non hai moito, e Iván sabe bastante desto, apareceu unha canle e un depósito que deron en chamar Pozo Morto, o que se chegou gracias á información dun veciño. Eso é a sabiduría popular que nos conduce a isto, e isto está situado de momento está situado nun plano pendente de estudo, como o trazado da canle que vai por toda a parte baixa do río Soldón, ou da zona da mina de Torubio, ou xa coñecido da zona de Romeoro. O que pretendemos é irlo integrando todo. Ferrerías, partimos dunha base de 15 que están documentadas, sabemos que hai máis, hai que lle dar voltas a todos os xacementos que hai. Estánse estudando, gracias a presencia e a aportación de datos de Orlando González, a espectacular mina de Paradela en Ferreiros de Abaixo, porque se fala das ferrerías, da importancia que tiveron estas ferrerías para a economía da zona.
pouco se falou da importancia que tiveron estas minas, e moitas destas minas están atopando o seu sitio. Por non estenderme moito máis, o patrimonio industrial do século XIX ao século XXI, quixeno centrar nunhas fotos que me parecen espectaculares e que falan ben as claras de como a implicación das persoas nos levan a topar cousas tan curiosas como esta maleta do facultativo de Minas, nada máis e nada menos que da mina de Vilarbacú. O seu fillo, que é catedrático de xeografía na Universidade de Barcelona, xubilado, puxo nas nosas mans para que superamos o que era a mina de Montefurado, e están todos de Montefurado, de Vilarbacú, todos os planos desta explotación de antimonita para que os utilicemos de xeito convinte para pôr en valor este importante xacemento. Por último, xa, un pouco desviándonos do patrimonio cultural, falando un pouco máis do patrimonio natural, en concreto do patrimonio xeolóxico, patrimonio paleontolóxico, todas estas noticias nos foron dando pistas para artellar os 70 puntos de interés xeolóxico que na actualidade conforman o noso inventario de lugares de interés xeolóxico. O que medrou considerablemente grazas a estas aportacións populares é o dos xacementos paleontolóxicos, tan delicados e tan a protexer, etcétera, que a Aurora nos falaba dos xacementos paleontolóxicos do Cuaternario, e quedaría por falar dos xacementos paleontolóxicos do Paleozoico, que é o noso sustrato desa época. Partindo apenas de noticias bibliográficas, agora mesmo temos emprazados unha vintena de puntos nos que aparecen restos fósiles. O último, dos que nos chegou noticia, é esta espectacular cruciana que apareceu na aldea de Soldón da Seara, que é nunha das rúas, é un bloque desplazado de 1 por 1. Son as pegadas que deixan os trilobites, ni máis ni menos, neses mares do Ordovícico, e que chegou a nós pola información dun veciño. Simplemente hai unha pedra que ten unhas marcas raras. E isto, evidentemente, se vai ali a comprobar que é, e realmente era isto están máis dos paleontólogos, de especialistas, en concreto, en Ordovícico. E isto, está moi ao día, porque está recén saído do forno, que é unha das publicacións nunha revista científica internacional como é Geoheritage, no que se publica como se integra un sistema de información xeográfica na xestión do patrimonio en xeral, porque este sistema de información xeográfica trata absolutamente todos os aspectos que hai no territorio das montañas do Caurel para a súa integración no Xeoparque Mundial da UNESCO das Montañas do Caurel. E hasta aí é o que vos quería transmitir así rápido. Xa sei que me pasei un pouco, pero é difícil. Moitas gracias. Moitas gracias, realmente sí que dá moito de sí todo o que quería transmitir Moncho Vila, pero primeiro de todo darche os parabéns por esa posta en marcha da rede local de traballo que, por suposto, vai a permitir o voso obxectivo, que é mellorar o coñecemento, inventariar, investigar, comunicar e protexer o patrimonio das montañas do Caurel. E agora pasamos a Lourdes González, porque tamén temos que darlle paso a esas sinerxias de valor sociocultural que está a facer desde a educación. Sobre todo unhas formulacións interdisciplinares e transversais que está desarrollando, que está desenvolvendo no Centro de Ensino Poeta Uxío Novoneira, e que eu, cando leín así un pouquiño por encima, realmente me deu ganas de titularlle Pedagogía do Patrimonio Local. Cando queiras. Moitas grazas por invitarnos.
un alivio estar arropada por os meus compañeiros, que é como estar en casa. Moitas grazas. Bueno, casi o título dio todo, non? A necesidade de transferencia, que é o que buscamos sempre no centro escolar, en calquera coñecemento que impartimos, da igual que sexa matemáticas, bioloxía ou calquera cousa, non? Que se poda continuar eses contidos en todas as materias. Bueno, parece unha chorrada, todo o mundo sabe que estamos en Rede Natura, que é Xeoparque e que agora somos reserva da biosfera, pero simplemente estas figuras xa os profes que veñen ao centro pois lle permiten informarse e incluso para os que xa levamos tempo, por exemplo, o Xeoparque, pois é un acicate para intentar atopar novos temas de estudo para os nenos. Bueno, a Devesa da Rogueira todo o mundo sabe que é a Reserva Botánica de Galicia, que ten un montón de especies arbóreas, pero a mí unha das cousas que máis me sorprendeu é que moitos dos nenos soamente foran coa escola a Devesa da Rogueira e que hai moitos adultos que incluso non a coñecían. O sea, coñecían, pero non estiveran nela. Esos, pois sí que me sorprendeu, e ás veces pensamos que xa está todo coñecido, e non hai que esquecer o que xa se sabe, non estamos aburridos o mesmo, ou que sempre falamos do Xío Novoneira, pois é que ao final tampouco está tan coñecido, non? Bueno, o noso cole está no medio dun souto, co cal a natureza é un recurso educativo moi importante, eso é o que intentamos impulsar. E agora eu tamén contarei outras experiencias que non están relacionadas coa natureza, e grazas tamén a que temos unha gran porcentaxe de profesorado provisional que ten cousas negativas, porque non hai xente que está asentada no territorio, pero ten cousas moi positivas como que nos traen ideas novas e nos propoñen cousas novas que os que estamos de sempre, pois o mesmo non valoramos ou non nos damos conta. Bueno, aquí un exemplo dun profe de plástica que quixo facer unha intervención artística con ourizos de castaña e con follas de árbores, e a mí me parece moi bonita. Bueno, dende o 2009-2010 estamos facendo proxectos de investigación porque os profes de ciencias nos dábamos conta que moito dos contidos ou incluso das actividades prácticas que se plantean nas escolas pois é transferencia de contidos. Hai que facer esta práctica e vale, a fai o neno, pero non descubre nada o neno. Entón, con esta filosofía de aprender facendo cousas, foronse unindo outras materias, e o profesorado de primaria tamén, o cal foi moi bonito, esa evolución do cole. Xurdiron traballos de investigación relacionados coas humanidades. Este traballo levouno a cabo a profe de lingua galega, Rosa Lozano. Pois non sei cantos topónimos recolleron, pero o traballo ten 260 follas en as que ian facendo unha análise semántica, morfolóxica, etimolóxica de topónimos de cada unha das aldeas dos nenos. E foi un traballo moi importante e moi enriquecedor porque os nenos discutían que podía ser esa etimoloxía e incluso descubriron os topónimos de Folgoso do Courel, por exemplo. Tamén da arquitectura tradicional das casas, tamén foi un descubrimento tanto para os nenos como para os profes, un montón de estructuras da súa casa. Logo, as albarizas, que xa o falou Ramón, pero isto foi moito máis modesto, porque nos visitamos 20 albarizas, pero, bueno, tamén eran estructuras que, aínda que estaban acostumados os nenos a velas, pois non sabían para que servía un alero de lousa, por exemplo. Entón, foi moi enriquecedor. Bueno, traballos dos profes de plástica relacionados cos romanos. E logo hai unha parte importante en todos estes traballos de transferencia en feiras de ciencia ou incluso cos restos de compañeiros que lles facilita a ter, non só habilidades científicas, senón tamén habilidades sociais e de transmisión de coñecemento. Esa parte tamén é moi importante na escola. Bueno, todo isto é posible, por suposto, grazas ao profesorado que se implica, que invirte horas. Logo, volverei a falar deste tema, pero tamén grazas aos que nos asesoran, aínda que sexa simplemente para desbrozarnos un camiño, é moi importante. Bueno, aí está José Vicente, que nos chamamos o Lobero, pero, bueno, está Orlando e está Carlos. Quería destacar, e nunca estaremos suficiente agradecidos a Orlando, porque
aparte de axudarnos a descubrir cousas que ningún de nos sabía, nin autóctonos, pois invirte moito tempo previo para que poidamos irnos, desbrozarnos a ruta, e logo incluso ali, pois ensinándolle cousas aos nenos. Eso fixera a foto porque me fixo moita gracia, que como lles explicaba o que era un crinoideo aos nenos con unha rama, para logo ir ver os fósiles. Bueno, unha das actividades que tamén foi acompañada por Orlando foi ver os poemas de Uxío Boneira, os topónimos que se atopaban neles e intentar atopalos polo Courel. Este en concreto era relacionado co Monte Cido. Fixemos unha ruta circular que a gravamos para despois colgala no Wikiloc e íamos vendo pois topónimos que aparecían nos poemas de Uxío, pero tamén novos que non coñecíamos. Tamén é importante a financiación, aínda que toleamos un pouco con esta financiación, e logo falarei deso, pero bueno, é moi importante atopar certa financiación para mover os nenos ou para comprar material para poder facer investigación. Pero tamén nos atopamos dificultades que son uns plans de estudos que se plantean de xeito xeral para todo o Estado e que ás veces non dan cabida ás particularidades de cada zona. Bueno, eu sempre poño o exemplo de terceiro da ESO de Bioloxía, que está centrado no corpo humano, non dá cabida a falar de cousas da noso entorno, incluso do noso corpo específico tamén. Parece unha tontería, pero o colesterol está moi alto no Courel. Pero, bueno, tamén a falta de tempo do profesorado, porque ven moito xente nova que no primeiro trimestre está aterrizando, dixerindo onde lle tocou dar clase e acostumándose a un centro que é raro, porque ten moi pouco alumnado e ten as súas particularidades. Logo, bueno, que falaba un pouco antes, non? Ás veces creemos que o sabemos todo da nosa terra, bueno, tanto os nenos como incluso os profes, hai un montón de cousas as que aínda non temos explicación e nós non sabemos. Bueno, aquí puxen dúas fotos dunhas canles que hai na zona de Mostaz, esta de Sobredo, e o mesmo aquí hai moita xente que sabe, pero nós nin sabemos o que é, e non lle atopamos explicación, nin os nenos tampouco. E necesitamos técnicos, igual que na parte da natureza contamos con técnicos que nos asesoran ou nos intentan asesorar, pois sí que me parece importante para acadar esa ciencia ciudadana tamén na parte de arqueoloxía, de patrimonio, pois necesitamos técnicos que nos asesoren ou que nos den ideas para realizar traballos de investigación que lle podan interesar aos nenos e coñecer o noso territorio. Logo, a parte da financiación, para min é un problema porque cada vez os orzamentos que temos nas escolas son máis pequenos e para suplilo a Consellería é certo que saca proxectos de innovación, pero que ás veces toleamos a cabeza porque hai que presentar o proxecto, presentar a memoria. Eu botaba contas dos proxectos que estamos metidos solamente neste curso, estamos en Voz Natura, en Bibliotecas Escolares, no Club de Ciencias, no CP Innova, no CP Inclúe, no EDISGAL, no Plan Proxecta, e ao final estás toleando porque necesitas eses cartos para financiarte, pero non tes como a idea clara de onde quere ir o rumbo da escola. Os beneficios de traballar así eu creo que son moi positivos para o que falaba o título da mesa redonda, desa transferencia, non? É unha actividade práctica que fomenta a iniciativa investigadora, realmente se traballan cousas reais dos nenos vendo o seu territorio ou do seu patrimonio, se integran todas as materias, porque para facer unha memoria tes que practicar as linguas, tes que practicar as matemáticas para facer unha táboa, aumenta o coñecemento do seu entorno, é unha parte moi importante, penso que para min, porque xenera moito gozo para os nenos, é o aumento da autoestima polo seu territorio, polo seu fogar e por eles mesmos. Poño esta foto porque houve un traballo que saiu na Sexta, e a sensación dos nenos de que eso interesaba a alguén máis aló do noso cole e dos seus pais
e que o explicaban e lle entendían o resto, pois foi moi satisfactorio para eles e resultou moi agradable. Eu xa non teño máis que dicir, gracias. Gracias, Lourdes. Transmite os nosos parabéns ao equipo de profesores e, por suposto, ao alumnado maravilloso que tamén tedes que facedes con todos esos proxectos gracias á súa colaboración. E agora toca o turno á Fundación Uxío Novoneira. Non pode estar mellor representado que polo fillo do gran poeta, que, como todos saberedes, témolo presente no título das nosas xornadas, o Caurel dos Tesos Cumes. O de Arqueoloxía e Territorio vai como subtítulo. Entonces, bueno, simplemente el nos falará, pero está claro que a Fundación Uxío Novoneira non só se ocupa da transmisión do legado do gran poeta, sino que promove proxectos transversais relacionados con medio ambiente, coa cultura, coa literatura, en fin, gran promoción sociocultural que tamén se está a facer aí e, sobre todo, integrando, como decíamos antes, no seu currículum, toda esta do local ao universal. E así anda por toda Europa espallando a Fundación Uxío Novoneira. Cando queiras, Uxío. Moitas grazas, Aurelia. Bos días. Agardo non darvos moito coñazo, xa que teño que falar de último. O primeiro tiña que agradecer á Deputación e a toda a xente que traballachedes por estas xornadas, porque incluso para min, que son courelao, polo menos medio, porque a miña mai é de Catasol, de aquí ao lado da Porta da Muralla, alucinante falaba cos meus compañeiros courelaos da miña xeración que están ali, tanto Mario como Lito como Manuel Blanco, que nos no Courel, que somos un territorio coñecido polo noso patrimonio natural, pola parte que a mí me toca polo patrimonio literario, cunha especie de relato de todos os demais, porque se vedes, incluso agora vendo todo este intilar do noso patrimonio arqueolóxico, do que somos moi pouco coñecedores, incluso os courelaos sabemos o que temos, sabemos que temos así un gran valor e que somos un territorio importante dende as covas da prehistoria, dende a cultura castrexa, sabemos que somos unha terra romana, que somos as minas romanas de ouro, non? Dai ben Courel como Ourense, inda que Otero Pedrallo, nos últimos anos da súa vida, decía que ese nome de Courel tiña que ser o nome dun vento. Pero moitas veces, con xornadas como esta, despois de tantos anos que vía dende que se descubriron os primeiros restos e foron levados ao noso museo provincial, é interesante saber que o único que non sabemos que sabemos os nomes dos lugares onde se localizan. Por eso, unha das cousas que teño que reivindicar como courelao, xa non como xente interesada no patrimonio cultural do territorio de un, seña este arqueolóxico ou calquera outro, para coñecernos todos e reivindicar que se lle dean os recursos aos nosos traballadores das disciplinas arqueolóxicas para facer amosar de novo todo isto. É interesante que se falan de montes conocidos, se falan das covas, moitas veces nós que íbamos cando éramos pequenos por ali, sabíamos que había unha cova. Eu, por exemplo, teño estado 3 ou 4 veces con Mario e con Lito diante da boca da cova do Oso, cando vin os restos humanos que veñen dos episodios máis oscuros dos que hai que facer memoria histórica, sein de que hai covas en Teixeira polas que se tiraba a xente, non só, como decían antes, que como éramos moi supersticiosos, os courelaos xa nas cantrochas furadas dos castiñeiros tirábamos os gatos cando morrían porque eran animais de mal agüero. Eu isto sempre yo conto aos nenos de Lourdes cando veñen polo souto da Rubial, pois na nosa aldea aí en Parada temos un souto que son árbores senlleiras, como volvo a decir, o noso patrimonio cultural moitas veces parece que queda totalmente asulagado polo patrimonio natural que tan grande que é. Mais, unha das cousas que eu sempre digo é que os courelaos temos orgullo de que o noso patrimonio natural é un patrimonio natural completamente antropizado, a diferencia dos Ancares, que son montañas grandísimas e que casi xa se significan sen ver nelas a ningún home. Todo o noso Courel está profundamente antropizado, xa non polos mineiros romanos ou pola soldadesca toda
toda que vedes por ali, sino que os nosos outos de castiñeiros, lonxe de ser nada salvaxe, son hortas de froitos, como o noso patrimonio forestal. Eu veño aquí representando o patrimonio literario, iba a cargarvos unha páxina web onde temos un mapa a voso dispor, a metomítico.com, onde trazamos diferentes rutas. Estamos a traballar en moitas cousas. Levamos 12 anos de existencia da Fundación. Meu pai morreu, estaba facendo memoria hai 22 anos que estivemos alá en San Froilán. E nós o que intentamos, o que deixou dito meu pai, a Fundación é unha entidade de legado literario, pero que intenta poñer o legado literario ao servizo do povo. Unha biblioteca, unha casa courelá, unha casa de arquitectura labrega, tradicional, moi ben marcada por unha política de conservación basada na austeridade das casas privadas e das familias dos lugueses montañeses como a nós. Un arquivo e despois todo o noso know-how que moitas veces, inda que Courelao, como dicía Lourdes, nos temos no padroado a Orlando, e ter a Orlando é ter toda a sabiduría do Courel. Tamén temos no padroado a Felipe Senén, que é un historiador como a vos, que sempre me falou de que tiñamos que pelar o Montecido como se fora o castro inglés de Guildford, para que polo menos non seguira a vexetación turrando, porque a vexetación sempre volve e as persoas somos efímeras. Moitas veces, cando traballamos, nós o que intentamos é traballar en un vector como Courel. O Courel, xa sabemos, ainda decían nos anos 80, ou se mirades calquera hemeroteca dos anos 50, naide sabía que era o Courel, e mira que éramos un destino dende os romanos. Mas se vedes como van volvendo incluso para explicar unha semblanza do libro de Oseidos, o libro do Courel, veredes que xa portan todos estes elementos patrimoniais que nos conurban. E moitas veces se parece unha butar, parece que, como eu son un courelao moi orgulloso de ser courelao, un galego moi orgulloso de ser galego e tamén moi orgulloso de ser europeo, sempre decía, cando se puxo de moda outra vez o patrimonio cultural, no 2018, que non foi porque fóramos así todos boas persoas e sensibles coa cultura, co noso patrimonio e co nosa orixe, non, era porque se estaba a ver que dende Asia, que dende o Pacífico, que dende América, os destinos turísticos para os que nos querían orientar coas suprapolíticas europeas tiñan que competir en algo que puideran competir con grandes destinos, como a Bahía de Jalón, que está ao lado de Hanoi. Se non a coñecedes, é por onde se pousan os dragóns de Xogo de Tronos, as grandes montañas do Colorado, a Serra Nevada, os Abruzos italianos, onde colgaron a Mussolini, todas estas cousas. Entonces dixeron, como podemos competir? Como podemos galegos, españois, portugueses competir? Pola nosa grande concentración de patrimonio cultural, que dende Grecia, dende Sócrates e Platón non hai outra igual. E esa concentración de todos os patrimonios culturais, señan o patrimonio arqueolóxico, seña o patrimonio museístico, seña o patrimonio xeolóxico, que somos un xeoparque a primeira, que eso, para xente que non saiba como é o proceso do xeoparque, pode parecer así. A primeira, é normal. O Courel ten que ser un patrimonio xeolóxico a primeira, mas é moi difícil. E é un certificado mundial. Agora somos reserva da biosfera, Candia Ribeira Sacra, somos a última das reservas da biosfera que Lugo, e toda a xente, cando pensa no Courel, pensa que unha reserva biosfera xa non un parque natural en por sí. Entonces, todas estas concentracións que nós pensábamos para Europa, para desenvolver especialmente a Europa do Sur turística, sabíamos que, eu sempre digo, é que no Courel, ou na cidade de Lugo, ou na provincia de Lugo, hai unha concentración de patrimonio cultural similar ás grandes capitais de Europa, xa non a grande Atenas, senón a grande Roma, senón a grande París, senón a grande London, senón Madrid, as cidades imperiais como Madrid, Belgrado, a cidade do Donosti, nós en Lugo, na provincia de Lugo, xa non no Courel, que tamén, temos todo eso. Temos todo eso, o único que temos é que activalo agora
eu saludo moi ben esta xornada porque xunto con o noso patrimonio literario, xunto con todo o patrimonio cultural, que xente como Manuel nas súas xornadas de patrimonio cultural de Courel valora todos os anos. Agora temos a axuda de máis de Iván, que volve como seu pai, porque moitas veces os cambios e os proxectos non se poden medir en vidas humanas, volve a traer o patrimonio arqueolóxico, temos o patrimonio natural, temos todos os patrimonios. Un dos problemas que ten Lugo sempre cando falamos destes proxectos nos fan facer así artimañas verbais, como son os análises DAFO de debilidades, oportunidades, ameazas. Nós tiñamos unha debilidade, por exemplo, a Gran Muralla de Lugo, a única muralla conservada completa e patrimonio da humanidade, cando foi declarada no ano 2006, foi no 2006, non? Foi no 2006, foi declarada Patrimonio da Humanidade e no 2008 chegou unha das crises económicas máis brutais dos últimos 200 anos, solo comparable a dos anos 30. Entonces non podemos desenvolver, mas eu sempre digo, non podemos desenvolver, somos un país de emigrantes, a comunidade galega é a máis emigrante xunto cos italianos e os curdos no mundo, coñecidos por eso, dai que a todos os españois chamenlle galegos en Latinoamérica, eu que teño unha muller cubana, podo volo confirmar. Mais temos unha oportunidade, agora que xa se desenvolveu todos os destinos turísticos maduros, xa non só da Costa Brava, xa non só do turismo de sol e praia, xa non soamente soubo a revolución do turismo cultural, porque nós facemos, os courelaos, facemos o traballo polo Courel, todos os courelaos facemos o traballo para o Courel, por nós, polos nosos antepasados, pero tamén por vos. E non un abutar tipo Abel Caballero, decir que cando a xente ven ao Courel e pasa un fin de semana no Courel, é medio courelá. É porque nós non temos poboación. A nosa poboación xa somos un deserto demográfico, como a Siberia zaragozana hai moito tempo. Mas sabemos que toda a xente, cando ve o Courel e a riqueza verdadeira da nosa terra, que non é unha riqueza como as diferentes dimensións do patrimonio cultural e da cultura que se poda medir solamente pola súa parte económica, pois ten unha parte tamén simbólica, ten unha parte estética, ten unha parte incluso institucional. Por eso o Courel, eu cando decía de pequeno que era do Courel en Santiago de Compostela, onde me criei, mirábame así, e eu decía, é o que me contou meu pai, mírame como un piel roxa, mira que somos os malos da película de vaqueros, pero eu estaba orgulloso, sempre dixeron, eres courelao, que ben, dixeron que o bosque máis belo do mundo, é o mesmo que os bosques simbólicos gregos, virxos, é o mesmo que a Selva Negra para os alemáns, inda que hoxe é un territorio completamente industrializado, como é parte do Courel, pois nós, o Courel, como ensinaba o meu compañeiro Vila, ten tamén un patrimonio industrial, non só mineiro, somos unhas das ferrerías deste país e ademais somos a ferrería que facía os cañóns e as bolas de cañón das guerras de independencia e iso tamén hai que poñelo en valor. Moitas veces o problema que temos é que temos tanto patrimonio cultural de todo tipo, moble e inmoble, que non somos capaces entre os menos de 1000 habitantes do Concello de Folgoso do Courel, máis do Concello de Quiroga, máis de Rivas de Sil, que son o xeoparque, co Reserva da Biosfera espero que pase outra cousa, porque estamos coa Ribeira Sacra, e a Ribeira Sacra xa dende os tempos do tren, incluso dende os tempos de Roldán, o cabaleiro do rei Arturo, parece que estaba moi ben comunicada, por eso pasou por ali, non foi por outro lado. Non? Entonces, unha das cousas que temos que pedir vai casi en contra do noso tellado, que a única forma de que o Courel siga vivo sendo un patrimonio completamente, un territorio patrimonial singular, completamente patrimonializado, é que conservemos o seu recurso máis preciado, que a xente que ainda queda ali, e que traigamos a outra con ela. Agora, neste momento, que parece, ainda que agora cos problemas das guerras que nunca paran no mundo, ainda que a veces salia máis nos noticiarios, nunhas que outras, nunca paran no mundo, pero parecía que despois de que todos aprendéramos que unha pandemia nos pode facer igual a todos, en todas as partes do mundo, íbamos a poñer os nosos territorios en valores. Sabíamos que non podíamos estar metidos nin sequera nun apartamento con terraza, que tiñamos que volver aos nosos territorios moitas veces, e iso é unha dinámica demográfica que non só se está dando aquí, porque todos temos as casas dos nosos avós, coas hortas dos nosos avós ainda operativos, pasa en Francia, pasa en Alemania, pasa en moitísimos sitios. Mais, con este período que se abría,
que para nós, hei de decir que moitas veces o 68% do financiamento da nosa fundación é directamente europeo. Inda así teño que agradecer a Deputación de Lugo porque é a única entidade que apoia directamente o orzamento da nosa fundación. Pero hai de decir que se abría un período donde quizás se vislumbraban certas oportunidades para todo tipo de proxectos de valorización do noso territorio, porque o noso patrimonio é o territorio. Meu pai decía que residíamos tanto na lingua como na terra. Por iso, cando vos falades do noso patrimonio, somente decides nomes. Os nomes teñen un significado e son o que artellan todo o demais. Mais, por exemplo, sabemos que dentro da estrategia Next Generation para o patrimonio cultural, o turismo cultural e a cultura deste país vai haber 8 grandes proxectos tractores. Un se chama Confín dos Verdes Castros, se vai da valorización do patrimonio arqueolóxico. Agardemos que no diálogo que se ten que dar entre as institucións que nos representan a todos veña recursos suficientes para poñer en valor o Courel dos Tesos Cumes e todos os demais castros hasta Viladonga, porque eu penso que é un deber de xusticia. Con este patrimonio antigo que temos, co patrimonio arqueolóxico, poderemos baixar o demais. Como eu digo, eu veño aquí a defender o patrimonio literario, que moitas veces é o relato de todos os demais, porque xa sabemos que dende Eduardo Pondal non tiñamos mellor divulgador do patrimonio arqueolóxico, verdade? Pois no Courel, ademais do patrimonio arqueolóxico, ademais do patrimonio de ter un centro educativo para os nosos nenos, que moitas veces estivo en perigo e que sempre está, se non nos reivindicamos, mais Lourdes olvidouse de decir na diapositiva final do seu colexio que é un dos colexios máis innovadores de Galicia, é un dos colexios que ten máis premios de innovación de Galicia, e iso é un fondo orgullo. É un fondo orgullo para todos nós e para os nosos nenos. Mas tamén todo o traballo que se fixo dende toda parte, porque o Courel, e en isto voume poñer pan courelao con el, o Courel non é só o Concello de Folgoso do Courel. O Courel é Quiroga, o Courel é Pedrafita do Cebreiro, o Courel é Ribás de Sil. O Courel vai dende Veiga de Valcárcel ata os Sudrios, é a muller morta, e iso temos que ter en conta. Entón, como estou xa falando demasiado, dicirvos soamente que todos os patrimonios que temos no Courel, incluso todos os patrimonios, se vale tamén para todas as vosas terras, son susceptibles de enriquecernos e de facernos mellores e maiores se os poñemos e os activamos á vez. Entonces, simplemente, como ides coller as 4 un autobús, prefiro que pasemos o diálogo e que preguntedes. Moitas grazas. Bueno, despois desta intervención apaixoada de Uxío, nunca mellor dito, concluímos que o Courel non solamente ten patrimonio, ten persoas. E estas persoas, con estas iniciativas de Lourdes, de Moncho, de Uxío, de Iván e dos ponentes que nos acompañan no tema de divulgación científica, pois realmente é unha ledicia. Só unha ledicia, máis que unha ledicia. En fin, pero o que estamos a facer aquí con estas exposicións é, digamos, que unha introdución para que agora vexamos entre todos esa necesidade da transferencia e da divulgación do coñecemento. Todas estas proxectos e estrategias que aquí se presentaron e moitas outras que tamén coñecedes, como ben sinalaba Uxío, e moitos dos que estades aquí tamén, sin nomear polo miúdo, coñecedes, porque estades involucrados no Courel, en diversas institucións científicas, pois como guías turísticos, como arqueólogos, etcétera, pois tamén temos que ver se esta posta en valor do patrimonio arqueolóxico e cultural en xeral courelá, pois se realmente ten futuro. Está claro que a corto plazo todos estos que se presentaron sí que o teñen esa vocación de presente e de futuro. E está claro tamén que as estrategias transversais, desde todos estos eidos dos que falamos, tamén son fundamentales en prol dese desenvolvemento e sustentabilidade local. Polo que, bueno, procedo a convidarvos a todos para que faigades calquer aportación, anotación, comentario, pregunta, etcétera. E a miña compañeira vos pasará o micrófono, se vos podedes identificar para que conste logo nas
nas actas que se editarán a partir destas grabacións por parte do Servicio de Audiovisuais e se poñerán a disposición de todo o mundo, pois agradeceríamolo. Algúnha intervención por orden? Si, empezo eu. Gracias. Bo día, son Manolo e simplemente darvos os parabéns aos tres. Vou dicir especialmente ao Xío, porque coñecín a teu pai no ano 88, 89. E ti eras pequeniño e díxoche, levanta tu Xío que tes que ir para a escola. E eu levei a Mondoñedo e dar, bueno, pois, recitais poéticos pola Mariña. Estuvo ali 2 ou 3 días. E non podo esquecelo. Por outra parte, escribiu no momento algo que titulou Abril, ou é Abril. Pero non me lembro, sei que o teño na casa, pero non me lembro. Ben, disculpade que me poña un pouco nervioso. Sí, porque me emociono, non? Claro. Por o Xío Novoneira, digo. E depois, bueno, tiven a sorte que últimamente percorrín a zona do Caurel. Non sei se fixen rutas unhas 8 ou 10. Unhas 8 ou 10, e, bueno, todo o que falades do patrimonio, eso, das albarizas, do tema xeolóxico, dos castros, e, bueno, vexo un patrimonio, todo conformo, digo, todo o que dixestes, estou totalmente de acordo, pero vexo, por exemplo, a nivel paisaxístico, os outos moi abandonados. Facía falta, non sei o que, porque eso sí que é un potencial. Están destrozados como están en todo Galicia, non é solamente no Caurel. Están, por desgraza, abandonados todos, ou casi todos, excepto os de Parada e algún máis, non? E indo de Parada, pois xa ten algún problema. Ben, eu vou deixar aquí o tema, darvos os parabéns e nada máis. Tería moito máis que falar, depois se podo quería falar contigo outra cousa, Uxío. Gracias. Moitas grazas, irmão, e grazas pola túa emoción. Abril debía de ser porque xa morrera Álvaro, non Álvaro de Mondoñedo. Abril Álvaro, non? Claro. Bueno, mirai, é un exemplo. Ti és de Mondoñedo, eu estou moi orgulloso da miña terra do Courel, e ti de Castroverde. De Castroverde, pero toda é o que decía. Nos, por exemplo, mira, teis diante a Lidia, que é unha experta en turismo coa que temos a honra e o luxo de traballar. Estamos a traballar nun proxecto europeo. Nos sempre traballamos con proxectos europeos, baixándose aquí ao país, primeiro Courel e despois o resto, tamén se fai falla. Estamos a traballar nunha cousa que é moi interesante. Sabedes que un dos nosos grandes valores engadidos, porque ademais sempre falamos del, son os camiños de Santiago, que ademais por Lugo pasan varias das vías máis importantes, entre elas o camiño francés. Nos temos un proxecto xunto con outras grandes rotas europeas, porque non só pasa no camiño de Santiago, senón tamén que pasa nos camiños de Roma, tamén pasa en menor medida xa nas rutas de María e nas rutas de San Olaf no norte de Europa, que os pelegríns que van polas grandes rutas de peregrinación moitas veces baixan, como baixaban os carneiros cando nos éramos pequenos, Lito, por aí, cando baixaban a fonte que baixan e non miran para nada máis. Unha das cousas que intentamos facer é, tendo unha gran riqueza, e un gran vector de xeración de postos de emprego e de desenvolvemento territorial, intentar que os peregrinos, que polo que temos visto nos estudios, solo se derivan das vías principalmente do francés, porque en 2019, antes da pandemia, no camiño primitivo había registradas 2.000 persoas. Eso tampouco quere dicir moito, porque moita da xente ni se registra. Pero só derivan 2 kilómetros. E nós, sobre todo na provincia de Lugo, se abrimos de calquera dos nosos 2 camiños 25 kilómetros de perímetro, temos toda a nosa grande concentración de capital cultural igual a Roma. Por eso te digo, un dos traballos que estamos a facer tamén é con Mondoñedo, que tiveche de salir grandes poetas. E moitas gracias, e falamos logo. Gracias pola intervención. Algúnha máis? Non sei se temos tamén algunha pregunta, Enrique, nos chats en liña. Non temos algunha pregunta nos chats? Bueno, mentras vou vos facer unhas pequenas indicacións organizativas.
Tedes nas carpetas que vos entregamos, a parte dunha publicación arqueolóxica do Servicio de Publicacións da Diputación de Lugo, tedes, como digo, na carpeta unha enquisa de avaliación da xornada, de propostas para mellorar, que iso é o que sempre pretendemos, mellorar, non somos perfectos, a veces hai problemas técnicos espontáneos e imprevisibles, pero en todo caso gustaríanos que, se tedes a ben cubrilas, podelas deixar encima da mesa de control que estaba á entrada. Logo, por outra banda, pensando xa no programa, no que queda pola tarde, recórdovos que temos para os que estedes apuntados ao traballo de campo con Iván Álvarez Merallo e con todos nós, que iremos tamén o resto da organización, saldremos ás 4 en punto, moi en punto da tarde, porque senón non nos vai a chegar o tempo. E, como digo, ás 4 da tarde temos un bus na esquina entre a Rúa Bolaño Rivadeneira e a Plaza do Ferrol. Para os que nos estades vendo en liña, temos que recordarvos que ás 7 da tarde podedes conectarvos en función do enlace que se enviou ontes, podedes conectarvos para visualizar a exposición que temos no Museo Provincial de Lugo sobre tamén o patrimonio arqueolóxico do Caurel, fondos depositados no Museo de Lugo relativos ás escavacións do Castro da Torre. E esa conexión en liña vai a ser ás 7 da tarde mediante ese enlace. Pero, a maiores, para aquela xente que non quere acompañarnos ao traballo de campo, á saída de campo, con Iván Álvarez Merallo ás 4 da tarde, temos tamén programado ás 8, na entrada, na recepción do Museo Provincial de Lugo, unha visita guiada a esa exposición que temos temporalmente, aínda que vai a estar, como decíamos, máis tempo que o que leva esta xornada, que é un só día, vai a estar todo o mes de marzo e abril, pero, como digo, temos esa posibilidade de que a xente que queira, a maiores, non sei se os que vamos ao Caurel daremos chegado, pero ás 8 da tarde no museo hai tamén esa visita programada. Ben, non sei se haberá algunha intervención máis, se os compañeiros de Manuel Blanco, en fin, todos estos que xa interviron queren facer algún apuntamento máis. Faigo extensivo tamén estas preguntas ou estes comentarios ás conferencias, ás interesantísimas ponencias e conferencias de Aurora, moitas gracias a Aurora, de Luís, moitas gracias, e, por suposto, de Enrique e Ofelia, os meus compañeiros do Museo Provincial de Lugo, por se houbera ou quedara algunha dúbida e que non se planteara naquel momento, que agora sería o intre axeitado. Bien, pois nada hai máis que decir. Nos chats tampouco temos, os que estades así conectados, non o trouxen para visualizalo aquí. Non, verdad? Enrique? Non hai, vale. Bueno, pois, con un pouco antes do previsto, se unha cousa nos dá experiencia nesta quinta edición é o clock nos tempos, que empezamos así como, pero agora xa sí que estamos levándoos perfectamente e, sobre todo, tendo en conta que ás 4 temos que salir no autobús, pois así temos un pouquiño máis marxe de tempo para comer con un pouco máis de tranquilidade. Se queredes rematar con algunha cousiña que vos quedara, aproveitade que tedes o micrófono, e tamén os conferenciantes, se queredes rematar con algunha cousa, tampouco. Moi ben, pois a verdad que o debate foi entre nós, pero bueno, en realidade do que se trataba tamén era bueno, eu penso que quedou clara esa necesidade da transferencia e divulgación do coñecemento a todos os niveis, é dicir, todas estas sinerxias das que falamos aquí tamén servirán para que entre nós nos teñamos máis de man para traballar en conxunto, para traballar en rede, como ben decía Moncho, non solamente cos locais do Concello do Caurel, sino tamén entre todas os participantes que estamos aquí, entre todas as disciplinas que están relacionadas, non? O que falábamos antes, temos turismo, temos arqueoloxía, temos pola parte da universidade tamén a parte científica da estación do Caurel, en fin, todas estas sinerxias son importante
son importantes para desenvolver eses proxectos de desenvolvemento e sustentabilidade do Caurel e se non hai nada máis que decir, damos por finalizada esta sesión. Moitísimas gracias, de verdad, polo voso interese, paciencia e asistencia presencial e, por suposto, en liña. Moitas gracias e, bueno, esperamos vos para futuras convocatorias. Moitas gracias. Bueno.